A decisión do alcalde de Rianxo de plantexar unha cuestión de confianza tras o rexeitamento da súa proposta orzamentaria non foi ben entendida polo Grupo Municipal do BNG. Os nacionalistas cualifican de temerario e irresponsable levar a pleno un borrador de presupostos contando tan só co apoio dos concelleiros de Rianxo en Común, sen ter aberto un proceso previo de diálogo para consensuar un proxecto con achegas de toda a corporación. Entenden que tras o rexeitamento da proposta o Goberno debería ter aberto un novo período de negociacións en lugar de plantexar unha cuestión de confianza que tan só contribúe a alimentar o conflito e o enfrontamento. Pro BNG é unha mostra máis da escasa capacidade de diálogo amosada polo alcalde, necesaria nunha corporación tan fragmentada na que é preciso buscar espazos de colaboración entre os grupos. Como consecuencia denuncian a situación de parálise que vive a administración local, sen avanzar en cuestións tan importantes pro futuro de Rianxo como pode ser o pexón ou a dotación de chan empresarial. Os nacionalistas amósanse tamén críticos coa postura do PSOE, que tras asinar un pacto co Goberno denuncian o seu incumprimento, situación que cualifican de esperpéntica. Por todo isto piden un cambio de rumbo ao Executivo para a busca de acordos amplos apelando á responsabilidade.